Foi nun mercado castelán. Unha regateira pandorga botouse a correr como unha tola por entre o xentío. Os touciños non a deixaban bulir a gusto e afogábase de cansanzo, xemendo e bufando de carraxe. Que pasaría? A xente seguiuna, intrigada, e Rañolas, que andaba por alí a pedir, foi detrás dela. A regateira parouse diante dunha muller endeble, pobremente vestida, e de súpeto botoulle as poutas e sacoulle das mans un cesto que levaba. A muller do cesto ficou en pé sen dar azo de sí. «Suelta ya lo que m'has robao, sinvergüenzona!» E a regateira púxose a cachear dentro do cesto, remexendo todo. Despois emborcoulle o cesto no chan que quedou estrado de cousas baratas: pantrigo, peciñas de roupa, farrapos, retrincos de pano, unha vela de sebo. Os untos da pandorga abaneábanlle de moito mimo. Decontado se formou unha rolda de xente, labregos que non saben perdoar un roubo, e todos eles con máis aire de xuíces que de testigos. A regateira, despois de cachar en balde, encarouse coa muller e zorregoulle unha labazada mortal, impunemente, como se lle pegase a un santo de pau. «Donde ties lo robao, guarra? Dámelo, si no te mando prender!» Entón a pobre muller abriu o xustillo e sacou derrantes do coiro uns zapatiños pequerrechiños. «Tome, señora, e perdóneme», marmulou, e logo tapouse, a chorar. Ai, o roubado eran uns cativos zapatiños de neno, algo que nas mans daquela muller endeble semellaban dous anacos de pan abenzoado. Rañolas non tivo tempo de pensalo, mais, por unha forza do seu bo natural, saíu da rolda de xente e plantouse diante da regateira. «Canto custan eses zapatiños?», preguntou. «Valen 6 reales». «Pois logo deamos, e velaí ten os cartos». A regateira mirouno de esguello, mais, vendo que o diñeiro do rapaz era de lei, gardouno na faltriqueira e entregoulle os zapatiños. Ninguén comprendeu aquilo, e a rolda de xente trocouse nun circo de cans, e nalgúns ollos aparecen pintiñas de luz malina. Rañolas xuntou as cousas que estaban ciscadas e meteunas no cesto da ladroeira. Gardou no fondo de todo os zapatiños e despois fuxiu por entre as pernas da xente correndo como unha lebre. Por certo, que ao saír da praza do mercado escoitou a voz amiga dun afiador ourensán. «Fuxe de seguida, rapaz, se non queres que che quenten hai alma!» E dalí a un instantiño camiñaba Rañolas do cabalo do burro cantando unha cantiga mariñeira.